tal, como andades? Benvidos a Recuncho Gamer Podcast, capítulo 112, último capítulo deste ano 2025. E hoxe pois imos con un capítulo xa un pouco tradicional, xa é a terceira vez que facemos isto, que vamos facer un pouco repaso do que nos deixou no ano a nivel videoxogueiro. Un saúdo a toda a xente que está deixando a canle de Twitch de Recuncho Gamer e tamén que nos está escoitando en diferido, ben xa polo YouTube, polo Spotify ou iVoox ou outras plataformas que a veces hai por aí que non somos moi cales son. Quen estamos hoxe de equipo aquí xa despedindo ano? Pois primeiro tócame saudar por aquí a Lara, que tal, moi boas, Lara. Moi boas, os compartimos xei navideño. Estilo, chámate. Temos hoxe un pouco máis preto que de costume na delegación especial de Rita Alterra. Que tal, Rita? Moi boas. Moi boas, tiñedesme que ter avisado de que iba a despoñer seis navideños. Tería traído un. Pero Lara leva con el desde que entrou. Eu fixen aquí o clásico cambio de vestiario. Digo, traído da lá. Tería traído un bon da lá, sabes? Vamos ver tamén que outfit trae hoxe aquí. Sara, por dir que está moi boas. Hola, moi boas. Pois si, Rita, eu tamén estou desinformada porque teño literalmente esta camisa satinada que é moi chula, pero non é nada festiva. Eu tamén che digo que pensei que o jersey de Lara era só un jersey de Gengar, normal, en plan, jersey de Gengar. Pues okay. No, jersey navideño de Gengar. Moi chulo, moi chulo. Moi chulo, non sabes, vin o de motivo Nadal, lo vi en Gengar. Teño un de Bowser, son os... Pero tamén navideño? Sí, tamén navideño, sí. Wow. De Bowser é verde. Entón son os que vou sacando aí nos recunchos do último mes do ano. A que lle robo a miña irmá, fago un cambio de outfit en directo. Por lo demais tamén a xente que está no chat aí saudando Tas, Linda Seca, Xerxes, Minicosa, Capitán Gastón, bueno, en fin, toda a xente que está pasando por aquí. E tamén a xente do YouTube, se quedes tamén comentádenos se non estás no directo. Hoxe tamén imos ver cales son os vosos favoritos deste ano. E non só os favoritos deste ano, porque moitas veces non se pode xogar a todo no que hai no ano. Veremoslo ben. Eu esta non está mal. Pero tamén ese xogo que apareceu este ano, ben sexa deste ano, do ano pasado ou de 1993. Como pode ser o caso de algunhas persoas que comentou por aquí. Boas Farum, sempre está Farum, dixe Boas Farum. Isto xa sempre. Dito, claro, non sei se queres comentar alguna cousiña, así, algo que queras, un manifesto, alguna cousiña, ou pasamos directamente a actualidade, porque logo hoxe tamén temos moita cousa que comentar, moito xogo que celebrar. Así que se queredes imos pa o tema da actualidade. Me alegro de verbos tamén. Manifiesto proclamo. Eso é que ter boa vista ainda. Moi ben. Veña. Vamos, se eu digo rolling, vos decides estar, veña. Pois damos un pouco con novas que hoxe vai ser un pouco máis ben autobombo todo porque, bueno, toca. Xa está. Xusto onte, bueno, esta semana, en fin, estamos de estrea con outro dos proxectos de Recuncho que é o Xogalego. Que é Xogalego? Diste mentras miras por aquí. Pois bueno, pois é o catálogo de videoxogos en galego. Porque branding non, pero as cousas claras sí. Entón, desde onte se acodedes a xogalego.gal na web, pois tedes un catálogo de videoxogos confeccionado polo equipo de Recuncho Gamer. Concretamente, pois dos que faltan hoxe por aquí son Ángela e John, que están ahora mismo con la activa aí traballando, picando ficha. Tamén anda a seguir por aquí, pero bueno, tamén vos espiritualmente votades un mínimo, se non máis. Entón, que temos neste catálogo? Pois unha maneira máis doada de atopar xogos que estén traducidos no noso idioma do que nos pon, por exemplo, Steam, que buscas en Steam xogos en galego, aparecen 1500 e logo atopa cales deses igual 80-100 que pode ver aí son. Ou, bueno, en Itch.io ás veces si que Itch.io é máis fácil, é verdade que é a plataforma máis amigable, pero sempre se perde algún xogo por aí polo camiño que non está ben etiquetado e demais. Así que, bueno, nace esta páxina na que podedes, pois eso, buscar un pouco distintos videoxogos en galego
que está en proceso de seguir metendo novas fichas de xogos e máis, porque isto é unha tradición do videoxogos que é sacar os cousas incompletas. Entón vai haber parches semanais, vamos ir sacando fichas novas, sobre todo este primeiro mes vamos ter así ata un total de 200 e pico, que andamos aí acabando de xustar fichas, pero bueno, que saibades que tedes xa disponible en xogalego.cal esta páxina donde pues, podes filtrar por plataforma, por exemplo, que queredes ver que xogos hai para, por exemplo, para Switch, que tedes aí a Switch que non sabe que facer con ela, pois poñedes aquí plataforma por Switch e van aparecendo xogos que están localizados ao galego e logo, pois tamén xa directamente entrando nas propias fichas dos xogos, pois tedes aí acceso ás distintas tendas onde podes adquirirlos ou, bueno, ou xogos que son de balde, moitos deles en itch.io, pois tamén os tedes por aí. Así que, nada, irá crecendo a páxina pouquiños, tamén tedes un apartado de propoñer un xogo por se que se hai algún xogo que se nos escapa, que xa houve xente que nos escribiu, algúns deles xa os tiñamos controlados, están en proceso diso. E logo tamén, pois eso, temos digamos como 4 divisións que son xogos comerciais ou completos, digamos que están saídos principalmente en Steam e consolas, algún en itch.io tamén, logo xogos máis ben prototipos, game jams ou experiencias pequenas, e logo temos traducción non oficiais, que estos son pois eso, ROMs que contan traduccións a galegos, pois de xogos de NES, de Super Nintendo e demais, que tamén queríamos recoller un pouco o traballo que fai xente, pois eso, sí, no seu tempo que pode, de aficionadas, de distintas persoas, recollendo este tipo de xogos que hai por aquí en eso, moita NES e moita Super Nintendo sobre todo, e algunha cousa que iso que sigue habendo e sigue faltando. Por exemplo, temos aí un Papers, Please pendente que tamén de algunhas cousas que saen do TIFF, de proxectos de TIFF que tamén hai por aí pendentes de subir. Así que nada, convidamos tamén eso, que se vos parece por Xogalego, todas as recomendacións e sugerencias que teñades, pois eso, xogalego.gal. E se acabe de falar, se queredes comentar algo mentras busco que ven despois. Non sei se vistes un poquinho por aí. Que bonito se está quedando, que maravilla, que bravo, etcétera. Autobombo, a mí parece estupendo. Bombo e platillo e demais. Está me dando unha nostalgia ver a Aventura Máxica de Merliño, best xogo ever, a miña infancia. Non me acordo nin como conseguira. Sei que teño CD, mas non sei onde saiu. Creo que spawneou nas miñas mans. Direi de Aventura Máxica de Merliño que é conseguible. Non digo que se promedio negais, pero eu estive xogando fai semana e media. que se pode. Que se pode. Anda por aí. Anda por aí. E ten un editor de historias que non sabía, que iso sí que non sabía. Pero bueno, en fin, a idea tamén é que esta páxina non só vai quedar nunha páxina, senón que tamén dentro no propio Recuncho Gamer pois iremos tendo tratamentos distintos aos que van aparecendo por aquí, pois iremos tendolo por aquí recollido. Sobre todo tamén non hai que desbotar esta páxina, non intentes desbotar o traballo que se fai desde The Wego nin desde o Museo de Videoxogo, que obviamente levan facendo un curro importantísimo varios anos. Neste caso sí que estamos enfocando un poquinho a entrar e ver onde podo xogar e ter link acceso rápido para xogalo. Entón neste caso tamén temos as traducción fans, que tamén é outra maneira de ter videoxogos aí en galego localizados, e sobre todo focalizaremos ahora os primeiros xogos que subamos tamén a xogos que se poden xogar agora. Igual tá Aventura Máxica en Merliño porque era un clásico, hai referencia para moita xente que está comentando polo chat, pero tamén terán prioridade sobre todo xogos que agora mesmo podedes entrar e ir a por el a intentar xogalo. Isto parece un pouco Pokémon, especial Pokémon, ir a por el. En fin, efectivamente, para os xogos son best ever. Bueno, porque nos gustan os videoxogos en xeral. Así que ten ser unha gamer de corazón. Exacto. É bonito cando tes ilusión, emoción, cariño, todo eso. Está me quedando moi ñoño todo, non? Oye, que Nadal. Estamos nas datas. bueno, pois dito cal, vamos, se vos parece, cos mellores xogos deste 2025.
Para isto, pois abrimos aí un pouco con un pouco presa este ano. O ano pasado demos un pouco máis mínimo, pero bueno, abrimos unha votación nun formulario de Google, non reparamos en gastos, a cales son os vosos xogos favoritos saídos neste 2025. Logo falaremos tamén dos xogos que descubrimos este ano, fosen ou non saídos neste 2025. Entón, se vos parece, vamos primeiro comentaros do equipo do Recuncho que nos gustaron deste ano, que non están entre os máis votados. Entón, se che parece, Rita, abres ti fogo, vamos comentando aí un poquinho máis xogos. Claro, lume, dalle. E empezamos polo que estaba xogando agora antes de vir de vacacións. Eu creo que se non viñera de vacacións xa o estaría acabando, que é o Avowed, que saleu este ano tamén, a principios de ano. Deume moita felicidade. Chegou un punto que eu a principios de ano non estaba para xogar a nada, pero ao final sí que puiden e dixen, yo ya non me aguanto más, dame el Obsidian, métemelo en mis venas. Compramos o Avowed cando estaba de rebaixas, e o xogo de Obsidian, como xa dixen, unha secuela dos Pillars of Eternity, pero non é un Pillars of Eternity. Nótaselle en moitas cousas. Saleu para Windows, para Xbox, e xa está. Ademais, un RPG como os que me gusta a min, pero este en primeira persona. Ten opción para poñerse en terceira persona tamén, que como xogo eu, porque a miña primeira persona dame como dor de cabeza, pero en principio por defecto vai en primeira persona. Moi gamer todo isto de poñerche como se che, sabes, os efectos de como se che move a cabeza e que se move a cámara e todo eso. Odio macísimo, fai que me maree. Eu quiteillo todo, sabes, afortunadamente ten na configuración opción para quitarlo todo, así que agora son moito máis feliz dando chimpos polas terras vivintes, supoño que se traduciría así. Neste xogo, que é de aventuras, digamos, é un RPG, pero é un pouco máis aventura que... O sea, é totalmente RPG, porque ti faste un personaxe, tes que rolear e todo eso, pero é moito máis... Vou dicir a palabra máxica, vou dicir a palabra vetada, a palabra demoníaca, é moito máis Skyrim que os Pillars of Eternity, porque é a tempo real, é a primeira persona ou en terceira persona, non é isométrico, e encima as árbores de habilidades podes escoller un pouco de donde ti queiras, no? A mí recordoume un pouco Kingdoms of Amalur nese sentido, ti tes árbores de habilidade pero non estás restringidos pola túa clase. Escolles un background, pero eso non restringe o tipo de loitador que vas a ser. Agora, o importante que a historia e a aventura a nivel gráfico, combate, interactividade está moi ben, a mí está me gustando moitísimo. As misións non se fan demasiadas, non te satura con sidequest, non hai como 3 ou 4 fetch quests, non moito máis. É bastante diverso nese sentido. Hai mapas do tesouro, que eso creo que xa había nosotros, é unha cousa que é totalmente opcional, digamos que como máis parecido ao que sería un fetch quest, os mapas do tesouro, non? Polo resto é moi dinámico, moi variado, os misións son non te saturan tampouco, decir, Dios, estou nesta área e teño 15.000 misións pendentes, non, eso non pasa. Entonces está moi ben nese sentido. Ainda non o acabei, estou, como xa vos dixen, a piques de rematar, bueno, a piques. Estou na última área, pero hasta agora está moi intrigante. Creo que me falta o segundo twist. Creo que xa pasei polo primeiro twist da historia. Diría que non é tan sesudo como os Pillars of Eternity. Diría que é un pouco máis light no seu comentario religioso e político. Non o digo en plan como se fora, sabes, que é un pouco que máis tonto ou algo así, non, para nada, pero que é máis sinxelo, non hai tanto
hai menos donde escaravellar, supoño. O setting é moi interesante si no estás como nun lugar, nunha terra que chaman as terras vivintes, que en principio pensábase que non había ninguén, entonces foi, digamos, colonizada entre comillas porque non era un poder unificado por bandidos, xentes perseguidas, piratas, todo ese tipo de xente que se mudou a estas terras e empezou a facer vilas. E ti, o protagonista, eres de feito un enviado imperial de un imperio de outras terras que ven a ver si pode poñer a bandeira do imperio de Aedir nas terras vivintes. E obviamente encontraste ca resistencia de casi toda a poboación, a veces de maneira directa e a veces de maneira indirecta, pero tamén hai conflictos de tipo de que nos ven mellor, non? Ademais, a túa misión non é colonizar as terras, a túa misión máis inmediata é acabar con esta amenaza supernatural que chaman o... como chamaría? O Dream Scourge. O devorador, a devoradora de soños, non sabería traducilo moi ben. Unha enfermedade que afecta tanto a persoas como a animais e que está, digamos, destrozando as terras vivintes. Entón, a túa misión, o emperador personalmente encárgache que tes que ir a acabar con esta ameaza de unha maneira ou outra. Si de paso podes favorecer os intereses do imperio moito mellor, pero tes a opción, o xogo dache a opción de traballar en contra dos intereses do imperio. E ademais está moi interesante como se mostra isto nos diálogos, porque ao principio como que non tes excusas no sentido de que non podes explicar por que fas isto porque che dá gana ou porque che parece ben, pero cara ao final, cara as áreas finales, os teus compañeiros pois preguntanche en plan, bueno, en plan, ti, cual es tu rollo? E ti podes decirlles que che parece que o imperio que non debería estar aquí, ou que che parece que o imperio vai ser bon para estas terras, ou que che parece que se non se queren someter, pois que deberían saber se todos ao fondo do mar. Tes moitas opcións para darlle como personalidade e profundidade ao teu personaxe que está nunha situación bastante complicada, sobre todo porque todos os teus compañeiros, todos os companions que hai, que son 4 nada máis, que isto a min chocoume, solo tes 4 compañeiros en total e solo viaxes con 2, o sea, a parte ten 3 personas, pero en total solo son 4, dixen que poucos, pero son xente moi interesante. Non cansan, resultan un pouco modernos, pero non demasiado. Notas en que están jodidos, sabes? Todos teñen as súas movidas, as súas obsesións, cousa que me gusta moitísimo, en plan, ti estás ben jodido, eu, bien, eso me gusta. Cando hai problemas, cando hai trauma, cando hai chicha, eso me mola. Puntos en contra, que non hai romance, non técnicamente. Cachis. Perdón, que salir do estudio sin querer, pero non. Técnicamente non, hai un personaje que depende do background que escollas para o teu ex, ou non, a túa ex, perdón, ou non. E hai outro personaje que podes decirlle en un momento dado, me interesas, e el, jaja, tú a mí tamén, pero bueno, deixámoslo para cando, sabes, para cando toda esta movida acabe. Entonces, que non. Realmente non hai romance, pero non pasa nada. Eu realmente dixen, pues, hai moitas cousas que facer. Pues me daba moita rabia porque había un personaxe que me gustaba moito e eu estaba ali sentada no campamento escoitando ligar con outra compañera e que es isto, Marius, mírame, te quiero yo, ela no, quéreme a min, en fin, da igual, cosas miñas, é que non me dan enanos suficientes para romancear. Pregúntate se hai shipeos, eu creo que barcos sí que había por aí, sí, creo que sí que... Shipeos, a ver, eu mirei fanfiction de About, non a link, mirei a ver que había hai shipeo, por suposto hai shipeo. A ver, hai moito. Pois About, aparte dos que saiu para Game Pass, que eu tamén, bueno, Game Pass dentro que cabe para algúns xogos deste ano sí que veu ben.
eso recoñezo. Vamos saltar a un que non está no Game Pass. Vamos contigo, Sara, un momentiño. Vamos co Death Stranding 2, che parece? Pois sí. O 2 Sí. que é na Beach, como era? Death on the Beach, era? Sí. No, Beach, Death Stranding 2 on the Beach ou algo así. Era como un cóctel. Sei que non me de cóctel, entón non me quedé con Death on the Beach, Weekend at Bernie's. Preparado na Beach. Parece unha novela da Agatha Christie. Que nos contas del? Vamos pouquiño, vamos seleccionar con cousiñas que nos quedamos del, pois temos moitos xogos e que ainda temos os da votación da xente, entón eso, por Sí, dúas tres pinceladas cada un. Como teño varios que quería simplemente mencionar, teño que avisar, teño que facer o disclaimer de que eu deste xogo solamente fixen backseat gaming. É dicir, os xogos non os xogaba eu estaba presente mentre se xogaban estes xogos. Por qué? Porque aquí na casa a Play non é miña, entón eu o que fago é, mira, ademais tampouco me gusta xogar con espectadores porque sempre me dá a impresión de que me están xulgando, eu non valería para isso. Entón, sei a que te refires. Sí, same que sabes disto, non? Pois sí. Vin xogar o Death Stranding, non durante moito tempo porque rematou moi rápido. Eu sinto que se pasou moi rápido este xogo. Teño que mencionar tamén que estivo nomeado a mellor acción aventura, que estivo nomeado a mellor deseño de audio, mellor música e mellor dirección de arte tamén. Non teño moito máis que dicir acerca del porque, como vos comento, non é eu que o chuchaba, entón estaba aí observando. Con que te quedas do que viches? Gústame, bueno, es que claro, non é do que estaba nomeado, pero gústame moito o diseño en xeral das áreas de xogo. Gústame moito cando os xogos son como moi vastos, con V, non con B, cando son moi amplos. ¡Completa ben! ¡Mazazos a todos! Pero sí, gustame moito o diseño dos ambientes, non sei como se lle chama isto, diseño de Localizacións. Sí, escenarios, paisaxes. Escenarios, exactamente. Pois sí, quedaría con isto. Bueno, está relacionado porque estuvo nomeada a mellor dirección de arte. Algo sí que se parece. Sí, gráficamente, o sea, claro, o motor no que corre o xogo creo que é unha evolución do motor que tiñan feitos de Guerrilla, que son os de Horizon Zero Dawn, e claro que pillou aí Kojima e sacalle moi bo partido, que é un motor que funciona moi ben, sobre todo eso en sistema Play 5, e bueno, imagino que dentro de un ano ou algo así chegará a PC, imagino. Vamos con Rita. Dentro dos que non saíron finalistas polo público de Recuncho Gamer, este non ten nin no radar. Stray Gods. Ten pinta de cosas de Rita. É un xoguiño moi pequeno que non me acordo nin como falar del, e van ver no Steam e dixo, este non mencionarase, sí, pois vamos a botarlle un ollo que dura como pouquísimo. E ademais, como é unha aventura gráfica, unha novela visual, musical, é un RPM. É un roleplay musical. Sí. Saleu de Summerfall Studio, está para todas as plataformas. É basicamente unha cantante que nun momento dado pois aparece unha tipa na porta, morre, unha lucecita dentro do interior, entra allí dentro e dice, hola, ahora eres unha musa. Eres unha das musas gregas. Todos nós somos deuses. Tes que resolver o asesinato da anterior musa porque se non te vamos a matar. Entón é como un musical de misterio porque tens que facer de detective, pero o cual está ben, o misterio está interesante e tal, pero non é o principal é que cantas para, o sea, a mecánica de combate é cantar. E despois que te podes romancear a 4 personaxes, vale? E iso está guai. Casi como compañeiros tiñas no outro, no About. Así como compañeiros tiñas no About que non podías romancear no Stray Gods, podes romancear a Apolo, o deus Apolo, a deusa Perséfone, ao deus Pan
E máis a tua amiga Freddy. Tú un bestia humana, Freddy. Vas ya todo. Problema, que eu cando xoguei este xogo, Evan non me deixou romancear a ninguén porque el quería saber que pasaba se non romanceabas a ninguén. Eu, Evan, pero ti sabes a que tipo de género estamos falando? Non podemos non romancear a ninguén. Déxame polo menos romancear a miña bestia humana, pero non me deixou. Entón, volvín a empezar para ver se daba romanceado a Pan. Pero entonces empecé a xogar a Bao de fuese todo por tomar por saco. Que che dixera a ti que non podía romancear a ninguén Increíble. O señor, que haces? para chegar ao final a ver que pasaba. Pero ti que te crees que é isto un shooter? Mira estos dibuxos. Mira esta dirección de arte. De que, o sea, ¿en qué género está usted? No, hai que romancear a alguén, pero non. En fin, está chuli. Pode botar un ollo. A mí o único que me decepcionou foi a resolución do misterio final. Quero dicir, non a resolución de quen era o asesino, sino que pasou sabes, que pasou co asesino. Pareceme un pouco en plan, non sei se me explico. Non cal era o twist, sino que facemos co twist. Eso deixoume un pouco underwhelmed. Pero non, polo resto pasámolo ben, pois é diferente, é unha cousa diferente. Hai unha escena no inframundo con Orfeus que está super guapa. Ya está. Pois xa estaría. E Apolo en surfero. Bueno, vamos a ir por outro deste ano, que ahora vamos para Sara, que vamos a ir, con outra saga así coñecida que é o Assassin's Creed Shadows. Así que nos contas de la Sara? Pois, o mesmo con outro disclaimer, igual que no anterior, tamén foi de Backseat Gaming. Todos que vou mencionar foron de Backseat Gaming, menos un deles no que estive un pouco máis claro, vale? Xa deixo aí o disclaimer, pois se me queredes que dea unha análise super profunda, penso que neste caso non vai poder ser. Pois, o seguinte que quería mencionar era Assassin's Creed Shadows, tamén diría o mesmo, exactamente, ainda que máis pronunciado neste caso. Gustame moitísimo a arte que hai no xogo, gustame moitísimo como se asemella, porque, a ver, vamos a ver, teño que mirar unha cousa. Gustame moitísimo como se asemella os escenarios, os elementos do xogo ao Xapón real. Claro, eu tamén veño con información fresca, porque estive en Xapón hai uns meses, entón teño todo super presente, pero sí, gustame moito. Os escenarios, referencias, sí. Me ponen por aquí por Xapón, pois sí. É que son desta xente que chega de Xapón e di, en Xapón tamén había, non sei, sándwiches. En Xapón tamén tiñamos, non sei, mesas e cadeiras. En Xapón era así, son esa persoa chapa, que claro, de Xapón non pode parar de falar de Xapón. Moito xa non estou a conter, porque, bueno, Eu penso que non estás dando a chapa todo o que poderías. Non, é verdade. A verdade é que estás, vamos, miur. Fixo moito exercicio de contención, Pois podías desaltarte un pouco. Estou guardando aquí un capítulo especial de Xapón porque temos xente no recuncho para facer un capítulo entero tranquilamente desde aí. Na cabeza Lara, que sigo que sexa. Vamos con dous máis que non están nos máis votados da enquisa de recuncho. Non sei por que queres comezar, se Pic ou outro. Pois mencionaría a Pic. Pois veña, Pic. Que pasa con Pic? Pic foi nomeado mellor multijugador. Un destes xogos que faláramos no último episodio que entraría dentro da categoría Friends Club. Recordemos que Friends Club son estes xogos que son baratos, non custan moito dinheiro, están diseñados para outras persoas, modo cooperativo, xogues como Creo que perdimos co audio. Un segundo.
Aseguro agora, senón, espera, que teño aquí música para subir un momentiño. Pero non te temos, perdímoste. Non me digas. Senón, fai volveres aí a entrar, senón recuperamos agora cosas de directo. Hola. Agora, a ver. Hola. Sí. Estuvo... Sí, ahora sí. Sí, veña. Sí. Volvín. Has vuelto. Sí, achégate un pouco máis ao micro, senón se é outro distinto. Pois iso, estaba dicindo Mellor. para xogar cos colegas, xogar de colegueo, de bromitas, é un xogo moi parviño, ten chat de voz de proximidade que é moi divertido. É basicamente un xogo no que ti cos teus compañeiros intentades chegar ao cumio dunha montaña ou dun punto alto, ou chegar a un punto A dun punto B do mapa. Pero claro, tes moitísimos obstáculos, tes que axudarche cos teus compañeiros, tes medidores de fame, medidores de resistencia, a xente é un pouco capullina e tamén che fai as putadas para chegar eles antes. Entón, opino que é verdade que é moi bo xogo como multixogador, quedo con ganas de xogalo máis. O que pasa é que non sei se está ben explotado o xogo. Dame a impresión de que podría ter muitísimo máis. Por sorte, é dos xogos que teñen patches, non? Que teñen parcheados periódicos e teñen DLCs tamén, pero sinto que lle falta aínda máis. Espremer un poquinho máis. Vale. Probaches a xogalo con xente, non? Como? Ti probaches con amigotes, entendo? Claro, Que tal? Fixetes, eu teño unha pregunta. Este xogo desata o instinto perro ou desata o instinto perro? Ai, non che estou a escutar. Non te escoitamos. No, xa estamos co StreamYard que está... Oh, non. Dai outra pregunta. Digo que se o xogo desata o instinto el hombre es un lobo para el hombre ou se desata máis ben o instinto colaborador. Bueno, as dúas. Sempre se comeza con colaboración, tal e cual, pero basta un pequeno xesto de traición para que empecemos a pensarnos. Eu sempre que xogo este xogo acabo suando, pero dos puros nervios, de que me poño tan nerviosa que acabo enchoupada de suor. Non sei se é mellor xogar a isto que xogar ao Ring Fit, porque de verdade que acabo deshidratada. Eu creo que xogar a este comando do Ring Fit é a solución. Lembremos que nesta canle xogouse o Fall Guys con mando Ring Fit. O sea que por moi longe non está. Pero bueno, queda aí o pic, sí que tamén así a nivel de TikTok e de meme tivo así certo impacto este ano o pic. Se te parece, vamos a deixar o outro porque creo que van comentar por aquí máis tarde e vamos ir xa cos top. Espérate, como movimentos aquí de votacións. Ahora hai máis empate aínda. Bueno, temos dous gañadores claros de votacións e logo temos aí como un sextuple empate. Cando comezou o directo eran 4, ahora son 5. Entón vamos mencionalos, perdón, 6, sextuples son 6. Entón xusto un deles, mira, xusto entrou, aproveito, o Silent Hill F. Peña, ahora sí que pasara para ti. Que nos contas o Silent Hill F? Pois menciono que foi nomeado a mellor narrativa e mellor performance da actriz principal. É un xogo que, como todos os Silent Hill, xoga moitísimo co grotesco, co noxento, con cousas como que dan como grimilla, non? Penso que Silent Hill fai non moi ben, como todos, basicamente. Tamén inclúe moitos elementos do Xapón, no que eu estou en plan isto non había no Xapón, o santuario, este caramelo que non sei que, sabes, cousiñas que dis, ai, é verdad, claro, se non está no Xapón, se non estiveches no Xapón non entendería. Sacame tamén un pouco lado. Ahora ten que empezar Sara a xogar o Yakuza. Ou o Guns of Dragon, que non sei se viste o trailer, no, pero bueno, agora vai flipar. Like a Dragon. like a Dragon. Claro, a novedade con este Silent Hill con respecto a anteriores, que se anteriores Silent Hills, sendo un xogo de movimento xaponés, o que buscaban é parecer esas historias de Norteamérica e demais, pola ambientación e demais. Este sí que a pura estética e a ambientación xaponesa. A min lembra un pouco aos Fatal Frame, aos Project Zero, tamén un pouquiño.
por ser terror e cousas así un pouco máis fantasmagórica etérica, pero bueno, que boa entrada, e parece que agora Silent Hill leva un par de anos entre o remake do 2 e e algunha cousa que estaba aí por vir que, bueno, que está tendo un pouco de vista. Sí, efectivamente, Silent Hill en Japón, o que ven sendo o Project Zero. Vamos con máis finalistas, neste caso dos máis votados deste caso tuvemos 25 votos, hai que decirlo, 3 deles foron para Silent Hill F, perdón, 25 persoas que votaron, poden ser votados varios xogos, a 3 votos, eso, está Silent Hill F. Tamén temos o Split Fiction, que teño ganas de probarlo porque ainda estou co anterior o bueno, las fofas no It Takes Two, este ten pinta que aínda máis tola de mistura de xéneros e colaborativo e tal, pero bueno, ten pinta de ser moi simpático e do Split Fiction teño unha recomendación. A miña amiga que solamente xoga ao Animal Crossing dixo o meu marido e máis eu temos un xogo novo que xogamos xuntos, cosa que odian facer porque somos dos moi gustelles controlar, sabes, gustelles levar as rendas, entón non lle gusta nada xogar xuntos. Dis que o pasaron moi ben. Entón digo, pues, sabes, algo ten que haber aí para que el alfa e el alfa o pasaran tan ben. Eso, ten boa pinta. E se ten en Switch 2 vai sair un xogo novo que tamén para mí dos que máis me chamou a atención dos Game Awards foi que o Orbitals, que ten unha estética super chula, o sea, que parece anime con VHS e tal, e é colaborativo tamén, ten esa cosilla de PlayStation e ten a min do que máis me chamou dos Game Awards, pero bueno, seguindo un pouco na estela, así que tamén sairá o ano que ven e demais. Vamos con outro dos terceiro postos, que pareceume raro que non entrase aquí Rita falar del, porque escoito digo, eso mierda. Kingdom Come Deliverance 2. É que técnicamente non xoguei. Claro, pues eso, vale, xa verá tempo. Pero me vi la peli en YouTube. Bueno, pues no. Non toda, escollín partes. Escollín as partes que vos sabedes. Que outras partes. Vime a historia, a romcom de Kingdom Come Deliverance 2. Eso foi ben. E estaba super ben. Increíble. Pois logo, con 3 votos está tamén o Ark Riders, que está tamén entra dentro dos xogos multixogador en liña tamén, se non teño mal entendido, tirando de shooter, non sei se ten algo de looter e máis, pero bueno, Ark Riders tamén está dos máis votados, e os outros dous con 3 votos serían o Blueprints, que de aquí temos falado un pouquiño, moi ben, o sea, para min o Blueprints lembremos que como roguelike no que tes que ir por unha casa que van cambiando as habitacións dun punto a outro, tes que ir dando pistas pola casa e ir confeccionando a túa casa con distintos planos e demais ata que non das chegado ata a habitación 46, pero basicamente é unha mansión, non sei, ten cousiñas chulas. Que pasa? Que este concepto roguelike ás veces fai que levo como media hora sen avanzar nada e outras veces que avanzas e guau, que xiro tal. Entón, bueno, está moi ben tirado, desenvolvemento super indie pequeniño e moi ben tirado todo. E o outro que queda, vou devolver a palabra a Sara, sería o Dispatch. Efectivamente, nomeado a varias cousas. Dime. Sí, que debe ser dos teus favoritos deste ano, pode ser? Ou como vai a cousa? Sí, a verdade que sí. E por qué? Teño por aquí. Foi nomeado a mellor independente debutante e voz dos xogadores. Foi o mellor entre os xogadores. Dispatch é un xogo que ademais non sei como non o mencionaches ti, Rita, porque sigue ten opcións de romanceación e incluso ten a opción que elixiches ti, que é a opción de non romancear a ninguén. É moi difícil de conseguir. A ver, eu vos vou recordar que este ano parín, vale? O sea, bueno, é verdad. Pero que conseguir. É verdad, non digo nada. Hai que facer os videoxogos para xogar cunha man mentras das a teta. Eso é o que... Ai, señor, pois sí, miña rula. Comentoche que ten somente 2 personaxes romanceables, non vou dicir que non son. Os que eu quería que fosen romanceables non o son,
Deixarei aí. Sí, sí. É bueno, é bueno. Pois é un xogo que ten como dous seccións, non, de xogo. Está esta parte que vemos agora que é máis como a de Telltale Games, de moito diálogo, é basicamente unha película. E tes nalgúns momentos quick time events ou tomar decisións de acerca de respostas que tes que dar que logo cambian con a trayectoria do xogo, etcétera, etcétera. E logo tamén está a sección de o propio dispatch, porque ti és como non sei como se chama en castelán ou en galego, como se di? Dispatcher, esta parte que vemos aquí. Despachador. Sí, despachador. Ti és Robert, a personaxe principal é Robert, que traballa nunha axencia de superheróis. Todos estes que ves aquí son superheróis, pero son en realidade viláns reformados, entón teñen todos como un pouco de garra, son un pouco canallitas. O teu traballo consiste en mandar a cada superheroe a unha misión, a un recado, dependendo das súas características. Se unha persoa ten máis inteligencia, máis rapidez, etcétera, etcétera. Tamén podes construir os stats de cada un, non? Pero veñen cuns stats predeterminados, cuns efectos predeterminados, tamén hai sinerxías entre uns e outros, está moi ben, moi chulo. Dentro desta sección tamén hai un tipo de nivel ou un tipo de proba que consiste en hackear sistemas dependendo da historia. Entón o que faz é manexar unha boliña por un labirinto, tes que chegar ao final do labirinto, pero claro, hai inimigos polo medio, hai contrasinais que tes que descubrir, un pouco puzzle, unha parte bastante de puzzle. Sara, Xerxes, temos unha pregunta para ti. Dime. Aquí o amigo Xerxes, eso, queremos saber se se pode romancear a morcego, porque eu que iba a preguntar eso, vale? Quero que sepades que foi o quería que se pudiera romancear. Non se pode. De feito, este morcego está medio liado con outra personaxe que tampouco diré quen é, pero é a outra personaxe que eu quería que fose romanceable. O mellor de cada casa quereu, si, xa está. Sí, 2025 mal ano para o romance. Definitivamente. Sí. Ademais, unha das personaxes que tes que romancear, bueno, que podes romancear, se queres, ainda que non entendo por que quererías facelo, é insoportable, caeme fatal. Son hater número 1 desta personaxe que non vou dicir cale. Spoilers, por Dios. Pero es que xogar, é moi chulo. Porque está feo señalar a xente que ten bigote. Acertei, no, vale. Non, aquí tes a máxima lover dos bigotes, xa máis deberedes a mí, non tu bigote. Entón, que xénero sería o xogo? Que xénero? Pois ten un pouco de puzzle, un pouco de visual novel. Visual novel, sí. Visual novel con puzzle. Porque non ten outra forma de chamarse aquí. É como un xogo de Telltale Games, pero con un poquinho máis de pisas, un poquinho máis de... Sí, aparte saiu fai nada, creo que fai menos dun mes e houve moi boa acollida por redes esa saída. E quedanos 2 postos por votar. Segundo e primeiro posto, creo que hai poucas sorpresas e demais, pero bueno, no posto número 2 das votacións do público con 6 votos, é dicir, un 24% dos votos, foron para o Hollow Knight Silksong. Así que quen quere comentar de vos por aí? Mentre busco aquí un pouquinho. Eu non rematei, pero sí que xoguei ao Silksong. Eso sí, puxenlle o mod de ser invencible, porque non tiñamos tempo para morrer. Non tiñamos tempo para morrer. Eu que sei, que podo decir? Foi moi entretenido. Ti xogáchelo, ya, quero decir, estás aí... Que se xoguei, tedes o gameplay completo en xogando no recuncho. É verdad. Bueno, a todo, sí. A ver, este episodio vai de facirse bombo. Sabes que o peor de todo, Iago, que eu vin varios episodios dese gameplay. O sea, xuro que cando estaba xogando o Silksong, puxenme a ver o teu gameplay, a ver que ben o facías. Esquecesme completamente.
Que ao principio estaba moi celosa porque non morrías nada. Bueno, en fin. O sea, en comparación con como estaba facendo eu antes de poñer un mod, sabes? Que non daba salido do pozo. Entonces, puxeme a ver a agua e dixo, pero este xa chegou arriba de todo, que é isto, sabes? Pareceume fatal. Pois sinto moito terme olvidado. Ten unha cousa que é fascinante porque, o sea, eu este ano levo 4 ou 5 Metroidvanias, 3 deles esta semana, pero Blasphemous tamén e demais, pero enténdese por que este está entre os meus, porque aparte sí que houve unha cousa bonita en algún grupo, por exemplo, nun grupo de Discord da xente Retrocabeza, teníamos aí como un chat privado de que íbamos comentando cousas sin comentar, en plan, alguén foi por aquí, non sei que. Entón, claro, ves que cada un chegou ao acto 2, por exemplo, por sitios distintos. Entón, esa cousa de que, bueno, eu fun por onde me mandaba o xogo un pouquiño, sendo tozudo tal, pero outra xente dixo, eu paso de aquí, vou por outro lado e acabou chegando, tirando por outro lado. En fin, e logo si é certo que a nivel de dificultade é un pouco efecto Super Mario Bros 2 o xaponés, a nivel de que é un pouco a mesma base do primeiro, pero xa moito máis difícil, xa sabendo un pouco o que sabes, pero moi ben. O apartado artístico notase unha subida e demais. Bueno, creo que moi ben como xo. Para min eu creo que é o meu favorito deste ano. A mí gustoume moito, a verdad, pero teño un punto negativo. Pero isto é totalmente subxetivo. O sea, é unha cousa que a min personalmente non me gustou, que foi o deseño da Ciudadela. O deseño non porque fora feo, nin porque estuvera mal feito, sino porque dixen isto xa o vin, sabes, Iglesia Católica del siglo XVII. É que é moi Blasphemous. Claro, pero para min Blasphemous é perfecto, sabes? Claro. Para min Blasphemous é Iglesia Católica perfecto, parodia, sátira, homenaje, carta de amor, todo. Entonces, todo o demais eu vexo e digo, está ben, sabes, é bonito, pero é que xa vin Blasphemous. É que eu creo perder un pouco, porque eu creo que xogaron un Blasphemous bastante esta xente, o Team Cherry antes de meterse con este, porque hai moita cousiña de tema religión e demais, pero si é certo que a nivel xogale mecánico, como se manexa a personaxe, sigue estando moi fino o Silson. Sí, e o Blasphemous do todo demais, maravilla, pero só dixen que teño unha cousa que é totalmente subxetiva, que non ten nin nada que ver con que, sabes, porque non Roma... Eu encontrei ese señor nunha celda, como se chaman, no sitio ese que se pode todo, que se te caes na auga enfermas, e dixen, mama, pero non pudo ser. Ese señor, ese saltamontes, saltón. E aproveitamos para decir tamén en novas. Hoxe vamos metendo as novas así polo medio, anuncios de xogos novos e tal. Tamén dicir que onte anunciouse que vai sair xa, bueno, están preparando un DLC que se chama Sea of Solitude, creo que, bueno, vai haber un DLC do Silson en camiño, e tamén vai haber unha actualización para os que teñen o xogo de Hollow Knight 1 en Switch para pasarlo a Switch 2 con mellor rendemento sen ningún tipo de coste. Así que número 2, perdón, na votación do Recuncho, Silson, e por un voto no posto número 1, a que non adiviñades cal é. Non me lo podo esperar. De que non vou subir por ningún sitio. Eu creo que non. Inspirado, eu creo que non se mencionou. Consultei 33 oráculos e non ningún deles me debo a resposta. Bueno. Tira baguette. Casi acerta Xerxes, logo faremos diso. Pois efectivamente, posto número 1 co 28% dos votos, o Claroscure Expedition 33. Aquí quen lle deu Backseating? Rita, ti tiñas un poquinho Backseating, non? Sí, un poquinho, pero houve moito avance esta semana que eu non estaba. Houve moito avance na historia. Eso sí, xa che digo que onte pola noite, sabes, fomos para a cama e estuve en unha especie de debrief do Claroscure. Sí. Pero, onde te quedarás ti? Acabar só acto 1 ou como iba a cousa? Ou... É que non sei que actos son, non me acordo. Bueno, eu estaba, non entremos. Vin hasta a vila dos pincelitos. Sí, vale. Que chama así porque ten un penacho.
Vale, pero xa me enterei de moitas máis cousas, o sea, o que xa sei claro, spoilers porque fuertes. unha aventura viva. Para min é o sí que mencionaba cando recibo un dos premios que levo nos Game Awards, un dos tantos, mencionou o creador do xogo que lle agradecía moito a Hironobu Sakaguchi pois o seu traballo porque influenciou moitísimo. E efectivamente é que é un pouco Final Fantasy X, un pouco que sigo facendo logo Sakaguchi con Lost Odyssey, o exclusivo este que era de Xbox 360. A verdade é que funciona moi ben. É que a min funciona casi xogos máis lineais, porque este tes un pouco do mundo aberto, pero tes esa historia ben marcada, tal como por exemplo Final Fantasy X, que é facer un camiño a Santiago, pois aquí tes un pouco camiño a Pintora, que ir a pola Pintora a ver que lle está pasando aí. E a verdade é que iso, aparte ten un misterio cas personaxes que comeza así un pouco en media res, tamén con moito drama xa ao comezo e demais. Bueno, entón hai unha serie de resolucións aí de personaxes e misterios que están chulas e o mundo que se vai construindo, moi francés todo. Conseguiches os outfits de Baguette a todos os teus membros? Os de Baguette ainda non, os de bañadores tal, que sí, que xa falamos no especial de praias, creo, no de Rianxo. Hai un inimigo que, bueno, podes estar. Hai un inimigo que é unha bola de petanca. Que a min ese concepto, aparte é un tipo específico que aparece en cada, digamos, fase, entre cada zona. A mí o concepto da bola de petanca, xa como tes que acceder a ele, digo, bueno, Francia aquí, a top. Aquí habría que facer o co futbolín, seguramente unha cousa así, demais. Eu quero pensar que o equipo que pasou ben poñendo bolas de petanca, mimos e baguettes, sabes que dixeron, jaja, que se inundaban. Aquí xa se di que tengo a miña francesa que é campeón do mundo de petanca. Hai un xogo de petanca de Play 3 que teño pendente de ver se o probamos aquí no Recuncho con xogo de petanca. Este é un vídeo que tiamos para aquí pendente. Pero bueno, moi chulo. E logo tamén neste caso, pois tamén con un regustiño de sabor galego do xogo, porque a localización do xogo ao castelán pois fixeron a Ramón Calvo, así. Ramón Farto e Alba Calvo, bueno, dentro do equipo de localización ao castelán, e tamén pois eso tamén pa diante. E a verdade que, bueno, moi ben o xogo. Sí que é certo que ten para min o último acto perde un pouquiño de sentido tal, pero no JRPGs en xa pasa un pouquiño isto que ás veces xa empeza, digo, bueno, ok, moi ben, pero bueno, moi recomendable. É tamén, unha fantasía. sí, é fantasía todo isto. E ata aquí estes os xogos de 2025, os máis votados. Por ver un pouco máis, algún xogo se votou máis, porque tamén había opción de votar a opción outros, así tamén vemos un pouquiño que máis había. Pois temos dos que se votaron en outros: o Dragon's Quest 1-2 en alta definición, o Inazuma Eleven Heroes Victory Road, o Saudo Palilium. Isto acabo de votar os Xerxes, o Brick Breaker da páxina de Xogalego. xa dixo comezo directo. O Monster Hunter Wilds, que non estaban nas nosas propostas. E esta persoa que confundiu a Recreativa de Daytona USA é do 93. Cuidado, Rita, aí cando toques o micro. E nada, e logo por aquí se votou un poquinho máis, pois o Donkey Kong Bonanza, o Ninja Gaiden Reachbound, pero bueno, un fun eu xa directamente. Ninja Gaiden Reachbound para min, dos de este ano tamén é o seguramente o top 2 por aí. Algún voto para Absolem, para el Elden Ring Night Rain, o Ghost of Yotei, Mario Kart World, o Metroid Prime 4 Beyond, Shadow of Midnight e The Outer Worlds. Quedáronse nada o Sonic Racing Cross Worlds, que decir que John non votou. É verdad. Battlefield 6 é que non o viu Marcianitus, que senón creo que tamén lle daba aí. Que sabe que votou Inazuma, non sei por que di. ¿Verdad? Bueno, que non me citamos o resto de premios que levou o Expedition 33, tamén están a medalla Castelao, van ser 17 Goyes, 15 Oscars, o Planeta e un par de Mestre Mateos. Actualizando agora. Tamén Creo que capa, tamén podríamos... sí. a copa e o Miss Vaca e a Liga francesa de petanca. E a Sam Maguire.
Edito Cal, vamos con Lara, que temos aquí hoxe aburrida, porque ela é retro, entón xogou xogos do ano pasado ou anteriores. Eu vou con lag, cos xogos. Vamos a chamar Laga. No, perdón. Como os franceses. Entón, onde foi o teu pozo de horas este ano? Bueno, no, pozo de horas foi o Final Fantasy Rebirth, que son lugar para outro sitio. Vamos deixar outro tema. Eu xogo que xoguei este ano que me gustou moito, aínda que teño que dicir que está sen rematar por culpa do Final Fantasy Rebirth, é o Black Myth Wukong. Estrés postraumático. Ai, estrés postraumático. Black Myth Wukong. Sí. A ver, a mí gustou un casi gaño ano pasado. O xogo é do ano pasado, ao final do ano pasado, e gustoume un montón a temática do xogo a nivel artístico. É un Souls-like, estes xogos levos moi mal, entón xoguei aí con dificultade, pero a verdade é que disfrutei moito xogando. Pero unha das cousas que máis me gustou deste xogo é que é un xogo que está baseado no libro Viaxe ao Oeste, que é un dos grandes clásicos da literatura de China. O equipo que fixo este xogo é de China. É un xogo que está super pensado para a xente de China. O sea, o resto do mundo buscado información, porque é unha historia que está situada anos despois de que acabe a novela, ten moitos personaxes e moitos elementos da novela original, pero para nós, lóxicamente, non temos toda esta historia de base que eles si coñecen, porque ademais Viaxe ao Oeste ten miles de adaptacións en China de debuxos animados, unha serie nos 80 que é super mítica, super famosa. Entón, non temos toda esa información. Eu xogando o xogo tiña esa sensación de que me estaba perdendo moitísimas cousas, que me faltaba moitísima información de personaxes, do que pasara antes. Pero eso foi unha das cousas que me gustou do xogo, precisamente, que non estaba pensado para o mundo en xeral, senón mundo en xeral, se queredes saber, pois buscade información ou ledevos a novela ou o que queirades. E eso gustoume moito ese rollo, porque ao final sempre me dá impresión, vendo series, vendo películas, que como que vivimos nun mundo moi anglosaxón, especialmente cultura estadounidense, e o que ven de fora pois é máis descoñecido, e gustoume que non che levaran da man. É dicir, queres máis información do que pasa en Viaxe ao Oeste? Pois vas mercar o libro, que é unha cousiña así de nada. Así que xa sabedes, se queredes. Seguro que o podes piratear tamén, que ao fin e ao cabo é un libro que é moi bello, creo que os dereitos de autor xa saben dir, sí, xa van alá. Non sabemos o contido acerca de a Viaxe ao Oeste que hai. Eu recordo ter visto unha peli, sei que hai moitísimas referencias en videoxogos, Dragon Ball, Pokémon incluso, Infernape, é verdad, Dragon Ball. É a historia de Sun Wukong. É unha pasada porque, sobre todo vendo en YouTube, buscando a banda sonora, había moitísimos comentarios de xente de China que estaban flipados con este xogo, porque decían que eso, que os recordaba moitísimo a todo o que viran na súa infancia, que Viaxe ao Oeste hai unha cousa super mítica, pois como Quixote aquí, e incluso creo que hai unha canción que é a canción principal de Sun Wukong, do personaxe principal, aínda que ti realmente non eres un Wukong, eres un elixido que está buscando despertar a Wukong outra vez. O tema principal está baseado na música desa serie, o sea, hasta ese punto reconecta con moitísima xente. Entón, claro, para a xente dali, pois é super mítico todo o que ven, ten moitísimas referencias, para nós non a ten. E gustoume moito eso, en plan de, mira, xogadores do resto do mundo, se vos queredes enteradevos. E despois é un xogo, é un Soul-like, durillo de xogar, ten moitos bosses moi complicados, pero tamén ten a súa pequena parte de exploración, os entornos son unha pasada, e hai moitísima información por aí para ir descubrindo e sacando.
No, al final é esa filosofía desde o global, desde o local para o global, que Exacto. temos o Expedition 33 tamén con unha forte iconografía francesa, o caso de Blasphemous, por exemplo, pois nos para cousas aquí. Comentaba por aquí tamén faron, por exemplo, se fixe algo así co Quixote podría ser flipante, pero un Souls like tal. Xerxes di que fan Casmorga tamén. Iso, pois eso tamén logo desde Australia Team Cherry, pois mogollón de insectos raros, eu que sei. cada unha a súa movida. Mogollón de insectos raros. Efectivamente uns gráficos iguais como Pokémon Legends Z, sempre que non caia un pouco de hate para os gráficos de Pokémon. No, parece que eso sempre funciona, o sea, que sempre funciona, que se nota que esos xogos teñen algo que é especial, de verdad, cando se fai desde o local para o global. Sí, para min é un valor engadido super forte. Entón, sí, porque ao final escapas do molde ese que dis de que está todo globalizado, estadounidesizado de estética especialmente. Siento que se fai con máis agarimo. Sí, porque ao final este equipo, o sea, este xogo é brutísimo, un triple A brutísimo. Empezaron sendo 33 personas ou unha cousa así. Creo que no momento top do xogo eran como 140, pero tampouco é unha cousa hiper mega desorbitada. Entón, verdade que somos señor maior e hai aquí cousas de Twitch que están pasando. Hai un trendo hype, graciñas a xente que soltou por aí cousas. Creo que foi Barney, perdón. Que encima como estaba un podcast isto, logo en diferido que é rarísimo. Pero bueno, graciñas ao que está pasando por aí no chat. Vamos con un que vai crear polémica. Sara non o sabe aínda. Cal foi o teu xogo deste ano de descubrimento? Que tamén é deste ano. Sí, foi foi o gañador ou foi nominado? Estivo nomeado e gañou, creo. Pois foi o gañador. Xogo de móvil. Efectivamente, é que como cortouse. Perdímola, no, xusto ahora perdimos a Sara. Corre, quedámonos sin saber. Quedos en materia, nunca sabemos que xogo é. Bueno, se parece, Rita, vamos mentras co teu, que era o Thirsty Shooters. Antes que nada, quería enmendar aquel erro que tiven ao principio, que me comentaches no chat, porque, bueno, eu estaba mirando as datas para asegurarme, e pues lino mal, debín querer que fora que os Stray Gods fora de 2025, e o meu cerebro dixe, tranquila, nena, que eu fago isto por ti, pero non é 2025, chavales. Sinto moitísimo. Información errónea. Quero corregir porque non me gusta dar información errónea. Eso, 2023. E dicho esto, continuamos. Perdón, Ti sigue, busco aquí Stray Gods mentres. Sí. Creo que falei do Thirsty Shooters nunha ocasión, así de pasada. Este Fishing Backseat Gaming xogo no Evan é un xogo moi divertido, sobre unha rapaza de 20 e poucos anos que volve á súa vila, unha vila en América. Ela é de orixen indio Sri Lanka. Isto é importante porque digamos que a parte central do xogo son as relacións que ten ela ca súa familia e cos seus exes. Entonces, digamos que o gimmick do xogo é que tes que loitar cos teus exes, con todos deles, creo que eran 5, non me acordo moi ben. E as loitas, que estes movimentos de ataque e tal, as loitas son como discusións emocionais que tes sobre o que lles fixeches, porque a verdade é que fuches un auténtico desastre nas túas relacións interpersonais. Yala foi un auténtico desastre nas súas relacións interpersonais, tanto que se marchou da vila, escapou da vila, e agora vai volver porque non ten onde quedarse morta e ve a súa irmá vai se casar. Entonces, pues, ten que volver e ten que enfrontarse a esas relacións que deixou rotas, estas, digamos, rotas, non só rotas, pero tamén, pues, desgastadas ou que tiñan potencial. Está cheo de minixogos, no? Ela é skater, hai minixogos de skate, hai como unha misión paralela
con os adolescentes no skatepark, hai minixogos de axudarlle a cociñar a túa nai, pero o máis importante do Thirsty Futures son as conversacións emocionais que tes durante as batallas, ca túa familia, todo o que para ela significa que os seus pais señan de onde son, ela é bisexual, sabes como eles a aceptaron, pero as cousas que pasaron entre medias, e o final boss que non te lo esperas, pero ten todo o sentido do mundo. Eu como que te esperas que seña eso, pero que ao mesmo tempo non te lo esperas. É boísimo, o final boss é boísimo. Todos os teus exes son graciosísimos, cada un ten as súas, porque ti fuches unha cabrona, pero eles tampouco son perlitas, sabes? Hai un que sí que é unha perlita, pero o resto non. Entonces, pois, é moi gracioso, é moi divertido, é moi emocional. Eu estaba facendo backseat, pero cheguei a emocionarme de verdad a cara ao final do xogo con algunha escena que houve entre os pais ou con algún ex incluso. Moi ben, estupendo. Pues, estou vendo agora, ten moi boa pinta, está me recordando un poquinho Sayonara Wild Hearts, de concepto un pouco de desenrolado por Annapurna, perdón, que non o dixen. Bueno, publicado, logo era de Outer Loop, que en desenvolveu. Tamén o Sayonara Wild Hearts o publica Annapurna, desenvolve ese mogo. E logo o que vou encaixar, vou saltarme a Sara outra vez, xa que queu, pero encaixa co que iba a destacar eu deste ano, porque por esa estética do monopatín e demais vas entender por qué, que o meu show favorito este ano foi un show que creo que tamén é do 2023, que é o Bomb Rush Cyberpunk. Algúns se chamarán Jet Radio 3, porque basicamente é que é sucesor espiritual completamente do Jet Radio 3, que neste caso pois ponos nunha vila que é New Amsterdam. E basicamente pues temos aí unha historia con, bueno, de cyberpunk, con este estético de cel shading, con estilo banda deseñada, eso pues moi marcado, e que pues integramos dentro dunha banda de patinadores que tamén fan grafitis e demais, e temos que ir por distintas zonas da cidade, pues entre facendo distintas acrobacias, grindando con patins, con monopatín e con bicicleta, que están gañando o respeto das bandas rivais, e hai unha historia aí detrás para coñecer o paradeiro do noso protagonista, Red, que vedes que leva aí como un casco vermello un pouco raro. E a verdade que é un show que en probar os Jet Raiders originais é como moi digno sucesor, un pouco na liña de zonas abertas, non é mundo aberto, pero é zonas abertas, digamos que temos en zonas amplas para expresarnos co movimento e demais, acompañado de música, pues eso, de estilo, bueno, partindo de música urbana, hip hop, con electrónica e demais. Xa vos digo, moi contento. No meu caso, xa vos digo, casi do mellor deste ano foi que suscripcións, o cal non sei se cambia un pouco o modelo e tal, pero bueno, deron no Plus, creo que en mes de maio ou xuño por aí. É moi bo show que me quedo deste ano. E logo, este ano tamén estive aí un poquinho co momento Game Boy Advance, cos Metroid de Game Boy Advance. Ahora estou co de Game Boy, que vai ser máis duriño de Game Boy, pero bueno, tamén os Metroid están os de Advance bastante ben. Edito Calveña, ahora sí, xogo que levou o premio a mellor xogo de móviles, que nos trae Sara. Hola, estou de volta. Relinchando. Rinchando, perdón. Pois sí, como xa laritei moitísimo do Dispatch, quería mencionar un pouco máis relacionado co meu, que é xogos de móvil. Quería mencionar o Uma Musume Pretty Derby, que é unha fantasía de xogo. Bueno, comecei a xogar super recentemente, entón aínda non pillei como vai todo o do xogo, pero mira, tiña aquí. Ai, non se me ve. Ten unhas escenas, en fin, e vai literalmente diso de ser pretty e de facer racing, pero todo con monas chinas, con mociñas de anime moi riquiñas, podes customizalas. Bueno, non sei, non teño moita máis información acerca do xogo, pero como vos digo, acabo de
literal, de comezar a xogar, entón non podo facer unha opinión super informada, pero é que literalmente son chicas corriendo, pero como se fosen cabalos. Non sei se hai opcións de romanceación, porque ten un pouco vida de visual novel tamén, pero oxalá. Oxalá. A ver, isto está ben telo debate, pero que aquí hai parte do sector que crea dúbidas. Eu dubido de momento que non teño nin opinión directamente. Claro, é como mira, vou no xogar, no próximo episodio vou vos contar que tal, a ver que cousas atopo, pero é que é moi chulo, é moi de idols. Pero son cabalos. Parece. Sí, o que pasa, non sei por onde deriva por aquí un pouco isto, porque sí que temos falado a veces tamén do tema este de se quero digo tamén por o perfil de todo o que está pasando en manga e demais, de unha serie de xogos ou tipo de historias que están chegando tamén ao público igual xuvenil, a veces non con análise crítica igual para afrontar este tipo de produtos que tampouco teño moi claro de como tomar o titular de rapazas correndo como se fosen carreras de cabalos. Xa é controvertido, efectivamente son así. É que eu xa para empezar os xogos de waifus teño os meus problemas. A min este tipo de xogos con este tipo de personaxes a min dame moita grima personalmente, xito, pero igual eso, moitos anos lendo manga e exposta a este tipo de personaxes femeninos tan infantilizados e tamén xa independentemente de que lles poñas que son cabalos, en fin, provócame moito rechazo personalmente, entón sí. Como unas chinas como hai aquí, efectivamente. Sí, é un tema controvertido. É un pouco como este tema de non, é que non é unha moza, non unha nena pequena, ten 5.000 anos. Xa, sí, este anime no que había unha nena super chiquitina, pero claro, non ten 5.000 anos porque é un dragón en realidade. Ten corpo de humano totalmente, de humano moi pequeno, pero ten 5.000 anos. Xa está, é legal. E que claro, eu outro día entendí no mal cando falamos deste, creo que foi a semana pasada, pensei que era como o do Hateful Pigeon, creo que era que aí realmente eran cabalos de verdad. Que eran cabalos. Eso con alma de do que fose. O sea, perdona de francés, puto increíble. Como una potra salvaje. Esto habría sido puto increíble. Pero en fin, eso bueno. Sería encantado. Y encima tenías que encontrar, sabes, o máis pura sangre para poder ter os medios. No, sí, bueno, ahora estoy viendo aquí en fin, hay un momento aquí xa tipo de Dora Life a nivel de físicas. Nada, un mae cabalo en xaponés, efectivamente. Quedamos con esa nota, que un mae cabalo en xaponés. Con isto vamos a ir efectivamente, vamos a ir tamén cos xogos que descubriste esta novos, neste caso, vamos a ver por aquí que nos dixastes. O BRC era eu acordándome que tiña que mencionar isto, Bomb Rush Cyberpunk. Alguna xente identificouse, outra non, entón algunha persoa dixo que o Silson, aparte de botalo. Logo Maestra Paladín dinos que lle chamou moita atención o xogo Xerme, de Acariño Games, que se puido probar, por exemplo, no Pixel a Feira, e que en principio ten saída para o ano que ven. Te me lo comentaba así un poquinho tamén na canle. Baldur's Gate 3, xente que descubriu esta no Baldur's Gate 3. Rita para Beniza. Voy de Stranger. Voy de Stranger, non sei se tedes por aí vos no radar. Non, pois vale, pois un xogo estética un pouco Game Boy, con un crevacabezas cenital, con toque é tipo Sokoban, o xogo este de que estás cenital movendo unhas caixas nun labirinto, tes que movelas para poder pasar chegar a tal. Pois parte un pouco de aí, pero entendo que con máis profundidade, polo que estou lendo así rapidamente. Xogo 2023. O Ghost Town en realidade virtual, este vou aventurarme a decir que é Farun, neste caso, que estaba tamén finalista en xogo de realidade virtual. Non sei se foi o que levou a final. En carreras de cabalos o gañador sería o Expedition 33, efectivamente. Sí, este Larroid pasa un pouquiño o caso comentamos antes, pero en fin. Volvemos, xente que por JPU dinos aquí o Marvel Spider-Man desde este ano. Mira, Linda Secas, a ver se me sumo ano que ven a este clube do de Legend the Laser Eyes. Eu xoguei, non o rematei, pero
É que dos mesmos que fixeron o Sayonara Wild Hearts, o que pasa que este é máis de quebra-cabezas, é máis longo. O que o Sayonara Wild Hearts é hora e media, este creo que vai pas 15 ou así. Pero bueno, destos quebra-cabezas de anotar cousiñas e demais tamén, creo que hai bastante cousiña por aí. O SMTV Vengeance, de non se va farto, que é SMTV? Cando aquí... É que... Na miña cabeza é as tartarugas mutantes, sempre... Shin Megami Para min é Tensei... Super Mario. Shin Super Megami Mario Tensei. Chibi. Shin Megami Tensei Vengeance, que é o que é claro, un spin-off, entendo, do Persona. Non é mismo, que isto, os do Shin Megami cando deixan de ser unha Megami cosa son tal. os orígenes da saga Persona. Sí, efectivamente. Efectivamente. Comenta por aquí o Expedition 33, o... vale. Precisamente Xerxes, no, que foi? Lilium. Puxo Nine Hours, Snipers, Nine Doors, que onte casi sai no game, o que é de game. Half-Life Alyx, neste caso outro de realidade virtual. Persona 4 Golden, que creo que está a pique de chegar o remaster, andan niso, o remaster ou remake. Hollow Knight, entendo que o 1 neste caso. O Taiko no Tatsujin Rhythm Festival do Xerxes. Non sei se era o que había no Pisa da Feira, pero bueno, o xogo destes de tocar o tambor. O Dispatch, outra persoa por aquí que o destaca, que é Diego Bouzón, que dixo que lle enganchou o punto de pasalo en 2 días e con gañas de mínimo pasado de novo con outras adquisicións. Logo, bueno, hai xente que puxo dar. Outra persoa que lo leían de Laser Eyes, aquí era ese. Como quen di, o xoguei o Silson, un saúdo a Taser Rex. Xa comentou antes por aí polo chat. Esto, vamos a saber, fan, que dos metros de que vea, esto era eu, efectivamente, no outro non sei, debía ser outra de proba. O The Last of Us parte 2, dixo que lle gustou máis ben un pouco o primeiro, pero o segundo que lle parece unha obra maestra. Pois eu, a verdade é que como persoa que se xogou o 2 enteiro, digo que moi ben. Por aquí dinos o Super Mario Tennis Victory, non sei que me perdí por aí. E pouco máis, co cal, se vos parece que xeimos bastante de tempo, ou se tamén fomos un poquinho máis xusto de tempo, vamos a ir ca sintonía do reto, porque vamos a quedar xogando un poquinho tamén. Veña, ala, vamos pa aí. Oxe, vamos con unha lista tipo top 10. Lembrade que o Super Mario Tennis Victory era, efectivamente, o do Smash, perdón, o do Shin Megami Tensei. Pois hoxe imos cunha lista tamén para rematar. Así que hoxe vou vos pedir, compañeiras, que me digades o top 10 mellores xogos do ano segundo Metacritic. É dicir, non Game Awards e todo isto. Do ano 2025, entendemos. Saídos en 2025. Nesta lista vou a descalificar 3 xogos que son remasters. E así nos quedan en 10 mallaos, porque están de puntuación 95 ou 93. Os remasters son os dous Zeldas que pasaron Switch 2, que estarían en primeira posición, o sea, empatados en primeira e segunda posición, e o Talos Principle Reawakened, creo que se chama, que tamén é un... Top 10 mellores xogos do ano segundo Metacritic, sen contar remasters. Abre fogo Lara, por exemplo. Pois o Peña, Expedition 33. Expedition 33 é un... Tasty. Estaría en segunda ou terceira posición, empatado aí con outro xogo, cun 92. Sara. O Hollow Knight. Silson. Sí. Hollow Knight Silson é un... Tasty. Estaría nesta posición que aparece aquí no rótulo, pero bueno, ten un 90 de puntuación. O único que ten 90, así que 6, Pues... está de sexto. Tengo que quitar os celdas. Pois eu digo o Dispatch. O Dispatch, atención, o Dispatch é un... Tasty. Entra aí pegadiño, un 89. Está empatado con outros cantos máis. Vamos poñer no momento de sétimo, en el que temos outros 3 xogos con 89 puntos. Pechando. Lara. Kingdom Come Deliverance 2. Kingdom Come Deliverance é un... Ten un 88, aí rozando. Estaría as portas. Ben. What? Non pode ser. Ves, teño que xogar ese xogo porque os romances sí que son vos aí. Non.
Eso Sara. sí que é romance. Eso sí que é romance. Sara, a ver se romanceste coa túa de agora. O Death Stranding 2. O Death Stranding 2 é un... Tasty. Tamén ten un 89, poñémolo de oitavo. Que sei, vou decir o Split Fiction. Split Fiction é un... Tasty. Ten un 91 de puntuación, así que van a poñer en cuarta posición. Molto bene. Ou quero decir, Moito tres ben, bien. ides bo ritmo, bo ritmo. Pois eu vou dicir Assassin's Creed Shadows. Assassin's Creed Shadows non me aparecen ni nos 20 primeiros, así que... Oh, no. Vaya. Hai un que non mencionamos casi nada hoxe, e digamos que, bueno, pensad tamén en finalistas do Game Awards, por exemplo, que ainda non citamos todos, bueno, por darvos así terreo para volar. Sara. Que di son opcións, pero hai un que non mencionei antes que estou a xogar, como non, en Backseat Gaming, e acabo de empezalo xusto agora, é o Skate Story. Skate Está? Story non está. Skate Story tampouco se deu tempo ainda para ver críticas en... Ah, perdón, non está mal, está en un 87. Aparece aquí xusto asomando nun 87. Pero non estaría dentro do top. Non é tasty, entón. Non é tasty. Casi tasty. Está ben. Pensade, por aí polo chat saiu algunha cousiña en algún momento. Sí, a ver. Si me toca, vou decir o... Por sacarlo diante, vou decir o About, que non creo que este, pero bueno, pues About non sei. anda por aí. Pues, si foi Sara antes... Shannon Son lle meto. Xa me parecía. Xa, no... A ver, non eso, pasa digo, nada, yo lo entiendo. sigue pensando en finalistas dos Game Awards en varias categorías. Xa non me Hades acordo, 2. tío. Hades 2 Tasty. é o número 1, ten un 95 xunto co Zelda. E que non sei que pasou co Hades 2, que a mí me sorprende que secuela así, en principio, que ves o trailer e dis máis do mismo, cosa que ven, pero moi ben, sí. Número 1, Hades 2. Quédanos o número 3. Sorprendente que non salira. Que non salía tanto na votación de antes, sí. Sí. Quedan vos o número 3, o número 5, o número 7. Perdón, logo, bueno, 2 máis. 3 máis, perdón. Tócame, verdad? Sí. Vou soltar o Mario Kart World. Mario Kart World non anda, pero pensade en exclusivos de Nintendo, que por aí hai algún que ainda falta por mencionar. Rita. Estuve en blanco, tío. Non me acordo dos nominados. No, ahora se queredes, quen teña que lance, pero digo Rita, creo que non tengo chat a vista, vos sí. Efectivamente, xa non me foco. Ai, dixose xa o Donkey Kong, sí. Non se dixo Donkey Kong. Donkey Kong Barbanza. Barbanza. Tasty. Donkey Kong Barbanza é un tasty, ten un 91 empatado co Split Fiction, co cal vai para o 5. Donkey Kong era do Barbanza. Que fuerte, non sabía. Sí. Que dedicación. Aí ven Donkey Kong que ven da Barbanza. A ver, quedamos por aí un xogo que mencionei eu por aí, estivo tamén votado aí no público. Xogo roguelike. O Blueprint. Rariño. O Blueprints é correcto. Tasty. Está empatado co Coleros Cure en terceira posición, metémoslo, son o terceiro aí. E quedan vos, a ver, hai un xogo que compartiu categoría con Dispatch en mellor indie, creo que mellor indie de debut. E creo que ese que igual se pode sacar, porque o outro que queda, a verdade, que é un pouco máis complicado. Porque descubrín a súa existencia de agora. Se alguén por aí quere comentar polo chat, ten que ver con fútbol, creo. Sí. Ten que ver con fútbol. Sí. E non en FIFA. Tasty. Isto era eu intentando repetir a canción, pero non era ese botón. Inazuma e di Lilium intentando solventar.
Vamos darle un pouco máis ao chat por se quere. Basket Simulator, efectivamente, acertan por aí. Bueno, se queredes pedir papas, pedimos papas, tamén se pode. Eu pido papas. Fiestes 8, que isto é notable. Ostra, o despelote, va. O despelote, efectivamente. Tasty. Que estaba nas categorías de indie finalistas. E ten tamén 89. E logo hai outro que me chamou bastante atención, que é o The Sins of Blake Manor, que é un xogo para PC, que tamén ten un 89, non tantas críticas como outros xogos, que é un xogo así detectivesco, que te logo, por exemplo, é un Steam, é xogo de PC, espera que teño aquí xa para ensinarlo un poquinho. Bueno, pues eso, primeira persoa, un pouco estética Blueprints, ahora que estou vendo, demais. Peso, publicado por Raw Fury, iso, estética detectivesca, un pouco victoriana, pode ser. Moi Blueprints, porque estou vendo a nivel estético, sí. Pois este tamén ten un 89, pasa que creo que máis tipo igual Cluedo, non sei como decir, que bueno. Saído fainada, 27 de outubro, así que entrou aí nos mellores de Metacritic por pouquiño. Nada, ben xogado, sagastes ben. Joder, moi Blueprints. Bueno, tengo que decir que me sorprende que o Kingdom Come non esteña por un puntiño, sexa que isto se sabe que xogos de PC tamén é un xénero complicado, pero bueno, por un puntiño. Non pasa nada, Rita. Non pasa nada. Non pasa nada. O que vai pasar é o capítulo xa, así que se vos parece vamos con sintonía de despedida, que vou buscar ahora isto de aquí. Así, veña, ahora. Pois ata aquí o último capítulo do ano. Está buscando aquí música para acabar. Nada, graciñas outro ano máis a toda a xente que estades véndonos agora en directo no chat. A ver algún directo máis no Twitch fora do podcast, tamén pode caixar algún capítulo especial ainda máis antes de que rematemos ano. Tamén a xente que está no YouTube, Spotify e Vox. Gracias por acompañarnos este ano, que está no, bueno, a un momento cousiña. Non só de podcast, pero que ven. Por último, non sei se queres mandar algún desexo de xogos ou algunha cousiña que quedas para o ano que ven. Xa sei que é un pouco cedo, estamos a 16 de decembro, pero non sei se te pensa algunha petición, algo que pedir a San Pixel. Eu teño moito atrasado, así que só digo, non me piledes, non me poñades máis na pila que... San Pixel... O meu desexo é que a miña pila de xogos pendentes se reduzca. Se me desexo, pero claro, depende de min. O meu desexo é ter sempre algunhas horas despois de que o neno se vaya pa cama para xogar a xogos, que non me falte. Bueno, xente por aquí, de amigo del DLC2 Session xa teño para todo ano co pouco tempo que teño, e que eu se me poño co Ghost of Tsushima, logo teño que ir ao Ghost of Yotei e xa botei o ano. Porque outra opción é de Stranding 1, de Stranding 2, xa botei o ano. Así non se pode. Así non se pode. E saime o Returnal novo. Eu que Returnal novo, bueno, uno Saros, non Soros. Outro día dixen Soros no directo. E Soros é outra movida. Pero en fin, Xer se espídenos aquí, eu quero que unha musume máis, pero con vacas e que o presente galloso. Pero con vacas de verdad, en plan jato full pigeon. É que ahora claro, efectivamente. O sea, mis vaca de videogame. Mis vaca de video. Nada, pois nos pedimos, mira, máis xogos tamén en galego para no que ven, que por certo non comentamos, xa hai data para a saída do Super Wooden Rally Edge, que será o 15 de xaneiro, comentáramoslo aquí xa cando volvamos da paradiña, e que tamén sai o After Juice de Virtual Seed, creo que dixen ben o nome, que sai o 26 de decembro, así que tamén andarán por aí na página de Xogalego, así que tamén ainda seguiremos comentando máis sobre iso. Nada máis, God Simulator 3 tamén se xogou por aquí das RX, que mellor que o GTA, moi ben. Con esta reflexión que nos deixou que o GOAT é o GOAT con respecto ao GTA, vámonos, nada, pasade bo ano, seguramente que algo falaremos por aí, pero bueno, de cara a galería. Nada máis, vémonos ano que ven na xente do podcast, pero máis cousas en @recunchogamer. Xa sabedes, sede Patreon e non Patreon.
con esta mensaxe. Ola, Veña. felices O ano. festas. Felices. E que o pasades moi ben en todo isto. Not be strong.